partido sabíamos que iba a ser un partido difícil, complicado, de moita competición en todos os duelos. Bueno, foi así. Quizá foi moi parado, sobre todo na segunda parte, máis parado do que nos gustaría, pero bueno, hai que valorar o punto e seguir adiante. O importante é non perder. Que dúas partes máis diferentes, non? Sobre todo por parte do Bergantiños, que conseguiste darle outra cara ao partido. Sí, a primeira parte foi houbo máis xogo, logo cando eles meteron o gol foi un pouco eso, máis parado, máis... Pero por insistencia, por empuxe, conseguimos o premio do gol, o empate, bueno, non moi contentos, pero tampouco tristes. La temporada pasada en Londres de central, en la primera parte de lateral y la segunda de carril. No sé dónde te ves tú más cómodo, hoy en el partido, si en la primera o en la segunda parte. Bueno, eu normalmente vexome máis cómodo de lateral, pero bueno, de carrilero tampouco son un carrilero de perfil defensivo. É prácticamente o mesmo, cambia un pouco o posicionamento e que de carrilero teño máis recorrido, pero bueno, non é moi diferente tampouco. Hoy al encontrarte un rival con línea de 5, sin extremo, no sé si te costaba a lo mejor saltar, si no, ¿cómo ajustabas eso? Si era algo diferente para ti. Ese equipo no suele jugar con 5. Sí. Na primeira parte a idea era agardar atrás, a non ser que fose claro que saltase Yelko e saltar detrás. A idea era agardar ca liña cos dous centrais e non saltar ao carrileiro. En que na segunda parte, xa cando estábamos con liña de 3 e dos carrileiros, si que era emparellarme con Emil e saltar a presión sempre que puidese. Cuando Lemos dice en el descanso que pasáis a jugar con 3, no sé si ahí ya te ve, habitualmente está jugando Yelko y Lameras cuando jugáis así, si te ves a lo mejor ya fuera. No, porque cando xa dixo o nome de quen seguía, pero no, eso pode xogar calquera. Lamela dá máis, aporta moito máis ofensivamente, eu son máis de perfil defensivo e, bueno, decidiu deixarme no campo e eu contento.